Pero deixo... Sempre me queda o reloj nos camerinos os xoves. Bueno, seguimos na Costa de Xaneiro, non? Estádelo notando. E aparte non se fala de outra cousa, todo o mundo di o mismo, que sube todo, non? Todo está máis caro, subeu, todo sube, todo sube, todo sube. Como será a cousa que pode que hasta suba o Deportivo da Coruña? Ojalá, ojalá. Sube todo, todo, e, por exemplo, pasa moito en Xaneiro que sube o pan. Os panadeiros, as panadeiras, aproveitan, normal, que empeza o ano, para subir o pan. Que sube uns céntimos, suben pois 5 céntimos, pero a xente xa se envenena. Sí, porque o Cuba Libre vale 7 euros, non pasa nada, pero o pan súbelle, sí, súbelle 5 céntimos, xa, que pasa aquí? Pan. É pan. É pan. Haberá cousa máis barata que o pan. Non me digades que está caro o pan. Se me dios os aguacates. Cuidado co aguacate. O outro día pasei pola frutería ao lado dos aguacates. Mirei o precio. Veu unha frutera e dixenlle, non, estou mirando na máis. Estou mirando. Estou mirando. Como se estuvera nunha tienda de Gucci, Así é todo, os galegos e as galegas somos os españois que máis gastamos en pan. Cada galega, gasta ao ano 860 euros en pan. Casi parece que é moito, 860 euros en pan. Porque tamén hai galegos que todo comen con pan. Empezan comendo con pan e acaban comendo con pan. Miña nai empeza a comer pan antes da comida. Durante a comida mételle pan e acaba de comer e sigue comendo pan. Teñolle visto tomar a tarta helada a Contesa con pan. Cuidado. E o mamá que calquera día faz un bocadillo de polvoroso. É moito pan, gustanos moito o pan e aparte é normal que os galegos e as galegas sexamos pois a comunidade que máis gastan pan. Normal que nos guste o pan daqui, non vai ser o de Madrid. Comestes pan de Madrid? Oh, ese pan de Madrid, vos vístelo? Ese pan de Madrid non chupa. Non vale para o guiso, non chupa a salsa, non chupa. Non che valía, por exemplo, para o polvo, cando tomas o polvo, para pasarlle o pan ali ao aceite do polvo, ese pan gallego que leva o aceite, pero deixo o barniz. Porque o pan de Madrid, se lle metes ao plato do pulpo, arrastra o barniz do palto tamén. Claro que mal pan en Madrid. Bueno, entón vale, veña, estamos de acordo todos en que subeu un pouquiño o pan. Vale, non pasa nada. Pero realmente sabemos canto custa o pan? Por exemplo, hoxe trouxemos aquí esta barra, unha barra normal. Unha barra normal non, unha boa barra, non é unha barra boa. E vamos a ver se sabedes o precio exacto. E vades xogar vos na casa, e vos no público tamén, o público de plató, o que me diga o precio xusto da barra, cuidado co premio, cuidado co premio. O que me diga o precio xusto da barra, leva a barra. Bueno. Podíamos traer un coche. Eu que dixera o precio xusto do coche, levaba o coche, pero sería un rollo, porque o precio do coche é unha cifra moi grande. Vale, atentos ao que vai dicir a voz en off, atentos para ver como é esta barra para adivinar o seu precio xusto. Hoxe traemos un auténtico luxo do día a día. Presentámoslles esta magnífica barra de pan de Carral, cunha codía dourada e crocante, un miolo tenro e esponxoso feito con auténtica masa nai. Agora ben, saberías dicirnos cal é o seu prezo xusto? Resúmomolo eu, unha barra de pan.
Bueno, xa aviso, xoguen vostedes na casa tamén, xa aviso que eu non sei o prezo da barra. Non sei. Alguén compra barra normalmente, habitualmente, por aquí? Tú xa dixeche que non? Tú non é no a que non compro barra, é que non veña a min que non trouxen roupa para salir na televisión. Eso tamén. Vale, vale. Canto vale a barra que compras tú, canto vale? Un 10. Esta dixeron que era de Carral, supoño que é mellor, non? Ten boa pinta, a barra é boa, Habería que probarla. A barra é boa, Tú canto lle calculas á barra? Un 20. Un 20. Claro, eu dixen, eu non sei o precio, pero claro, eu teño que sabelo, para que cando mo digan, porque isto é estúpido. Porque se eu non sei, a que me digo o exacto, eu non sei. Vale, pasádemelo aí unha nota co... Un 20, dixeche. Un 20. Un 20 é o precio nada máis dunha barra. Canto é? Un 30. Un 30. Unha barra vale un 30. A ti cobranche un 30. Pero barra boa. Bueno, pero a barra boa. Alguén lle cobra máis dun 30. A un 30 é o máximo. Dame aí. Como me vades dar o precio? Vadesme enseñar. Non, se me enseñas ben os demás. Que non vexa aí... Este é o precio xusto da barra? Sí. Señora, estáñe roubando. Co dun 30, estáñe roubando. Canto dixeras tú? Un 20. Como te chamas? Silvia. Silvia, canto dixeras tú? Un 20. Impresionante, A primeira, Quero dicir, o precio dos libros non, pero... Atención, porque o precio xusto desta barra é de... Un 20! Aguanta, ponte de pé, sí. A barra aquí é tesa, A barra é boa, unha barra, me pa aquí, Mira, ese esponjosa, valeche... No, estou dicindo para que vexa que é boa. Valeche pa bocadillo grande, pa bocadillo pequeno. Espectacular. Moi boa, Bueno, Silvia, entendo que estés emocionada por o regalo. Se queres dicir unhas palabras, por favor. Estou a punto de chorar. Normal. Perdón, que pensas facer co premio? Repartilo entre os meus compañeiros. Un aplauso para Silvia, Onde está o panadeiro? Luis Miguel. Atención, porque ponte, Luis Miguel, aí que se vexe que tens unha chaqueta cara. Sí, señor. Luis Miguel, o panadeiro de Carral, que nos trouxe o pan hoxe. Tela moi barata. Bueno, levo desde o 2024. Pa min que tes o pan moi barato, Desde o 2024 non subimos ainda. Pero esa barra é moi boa barra. Ali había unha señora que lle están cobrando un 30 por unha mierda de barra comparado con eso. Bueno. Un 20, canto pesa esa barra? 250 gramos. Chega para unha familia de... Chega, ahora mismo, pues, para 3 ou 4 chega. Vos tuvestes que subir o precio do pan este ano? No, levamos desde o 2024 sin subir. Eso é que me parece moi boa idea. Non subir o pan, pero quitarlle masa. Sabes, quitarlle masa... Eso é noutros produtos, pero a xente pesa o pan a chegar á casa. Cuidado que hai xente que di que pesa menos que antes, No. Como que pesa un pan? Perdón, que pesa un pan ao chegar? Hai xente que pesa 990 xa che reclama. Alguén de aquí chega a casa e pesa o pan? Home, claro, non se vai retratar. Pero vamos a ver, a barra sempre pesa 250? Sí, suele pesar. Cortas a man, pode haber unha variación. Pero se pasa sempre non xiden nada.
E se pesa 2,30, dinche algo, non? Sí, señor. Que dis? Sí, sí. Pode ser, sí. Por 1,20. Tes máis pan aí do que trouxeche tú que faz? Bueno, teño bola. Esta é... Oh! Oh! Espera. No, non me Oh, trouxeron. non me saques máis, non me saques máis. Non me saques máis, por favor. Teño un chapatón. Espera. Esta canto pesa? Esa 1 kilo. Esta pesa 1 kilo? Vou dicir o precio. Esta pesa 1 kilo e 3,50. 4,80. No, nesa kilo. 2,80 estamos vendendo. Dos. Pero moi barato, eso está... Tú estás perdendo cartos e ainda así ter unha chaqueta. Hai que vender moito. Está moi barato. A ver, dame outro por aí. Teño chapata, é medio kilo, 1,40. Este é a chapata, medio 1,80, kilo. 1,80. 1,80 medio kilo. Sí. A chapata. Sí. Guau. Ostra, a ver que máis. Porque claro, xamón non trouxeche, claro. Teño bolo, que é o mismo que é peso. O bolo está buísimo. Ahora explícame tú unha cousa que eres panadeiro. Sí. Se isto é unha peza de pan, esta que teño na man eu, non? Esta peza. Parece ser. Esta é unha peza de pan que está feita ca mesma masa, non? Tu Exactamente. colleche unha masa e fixes unha peza de pan. Entonces, que explicación ten que dentro desta peza de pan o máis rico de todo seña isto? Non debía Por ser qué? porque está aí un pouco machicado é o que... Pois eu teño a miña filla que é o que lle quita a todos os bolos. Cando paso por ali, vixo que lle faltan xa sei Pero quítallas antes de vendelas. No, as quedo na casa. Non. Bueno, E gustalle o corrosco. Debe ser que está a masa máis apelmazada aí, ou é bon pan, eh? Cantos kilos vendedes cada día? 600, 700 kilos, máis ou menos. Pasa que agora vendese moita peza pequena, non dá máis traballo e non... Ahora non madrugades, non? Sí, ás 10:30 empezamos, Ás 10:30 de que? da noite. Pois xa non é madrugar nin iso é xa a noite. Tú ás 10:30 da noite vas traballar? Sí, E hasta que hora? ás 6 ou así, máis ou menos. Hasta as 6 da mañá? Sí. E depois deitas? Sí. Para que hora te deitas? Deito ás 9, hasta as 2, ao mellor, e depois como, e depois Non entendí nada, vamos a ver. Tú a que hora empezas a traballar? Ás 10:30 empezo a traballar. Ás 10:30 de que? Da noite. Da noite, vale. Sí, agora xa é noite. 10:30 de noite. A hora daqui un pouco. Exactamente. A hora daqui un pouco vas traballar, vale. E depois a que hora te deitas? Deito máis 9, por aí da mañá. Pero depois te vas deitar a 9 da mañá, vale. Vale. Pensei que era a 9 da noite. Vale. Vamos a ver. E agora, en serio, estamos de coña, pero É que o pan de carral, o pan de peso leva moito tempo facelo, e leva moitas porque tedes horas. moi bon pan en Carral. Leva, claro, leva un amasado, unha hora, unha fermentación, cortalo á man, eso repercute no precio, e ainda así non... É unha pasada porque te estou vendo agora e que tes cara de panadeiro. Non son panadeiro, Pero foi- panadeiro é muller. A panadeira é muller. Tú és o que gestionas, non? Sí. Xa te Eu oí. gestiono